Partido 1100 do Celta en primeira e para unha ocasión tan sinalada e tendo en conta as frousas entradas das últimas ocasións, o Consello de Administración fixou uns precios especiais, cunha rebaixa dun 15% sobre os habituais. De saída no Celta chamaba a atención a presencia como titulares de Milojevic, Merino, Eusebio e Tárraga e no Oviedo de Pedro Alberto. Asubiaba Prados García. O partido comezou co Celta dominando e o Oviedo repregado no seu campo agardando algún contragolpe. No intento de abrir a defensa asturiana, Milojevic caía cara a banda dereita, pero non chegaba ninguén ao remate que desde esa banda poñía o serbio. Logo de pasearse pola área de Mora, as xogadas finalizaban case sempre con lanzamentos lonxanos, como nesta ocasión, primeiro de Merino e logo de Borja Aguirrechu. Esa foi a nota predominante da primeira metade. Os visitantes continuaron agardando e a piques estiveron nesa cesión de Salinas cara a Prats de darlle un susto Celta. O disparo logo da presión de Duboski foi de Suárez. E que en xogada os de Brisic resultáballe moi difícil achegarse á área contraria, fundamentalmente pola presión celeste. Aquí Eusebio abra para Milojevic, centra o serbio e Armando anticípase o posible remate do ex-azulgrana. Xogábase o minuto 8 e no 13, xogada de estrategia. Milojevic cara Sánchez, despexa Mora e se lle sae eso a Tárraga, fanlle unha estatua na porta de Balaídos. De novo o Celta vai levar perigo a balón parado. Centra Eusebio, despexa Yerkam e o disparo é de Juan Sánchez. Cumpríase o minuto 22. O balón petara en Armando e a piques estivo de sorprender a Mora. E presten atención, minuto 26, unha das poucas aproximacións do Oviedo, e que lle vai servir o Celta para empregalo contragolpe. Despexa Aguirrechu, non chega Ratkovic e si Bajcetic. Toca de novo para Ratkovic. Con el está Armando, chega Berto, e o balón é para Aguirrechu. E vexan como vai ver o desmarque de Sánchez. Mora adiantouse. Algún sector do público reclamou penalti, pero semella con Cancerbeiro faise limpamente co balón. O último achegamento do primeiro período a balón parado. Lanzou Eusebio Sacristán e o esférico perdeuse directamente fora. No descanso, Michel Salgado aproveitou para saudar a un antigo compañeiro como Losada. Os dous foron xogadores das categorías inferiores do clube. Losada, hai 2 anos, marchou cara a Asturias en busca de oportunidades. Estamos xa na segunda metade, xogada inicial e probablemente unha das ocasións máis claras para o Celta. A piques de chegar Sánchez, o balón vai para Bajcetic e este cede atrás cara a Eusebio. Eusebio de novo para Bajcetic. Este xoga con Sánchez. E fíxense no desmarque de Milojevic. O balón acaba na rede, pero Prados García, a instancia do seu xuiz de liña, invalida a acción por fora de xogo. A xogada máis discutida por parte do Celta. Por parte do Oviedo acontecería 5 minutos despois. Duboski cae ante Merino. O colexiada manda continuar o xogo, pero logo, ante a actitud do eslovaco, para o partido e sinala falta. Duboski semella facerlle algún comentario. A máis de repetidos xestos despectivos. Prados García bota a man o peto e expulsa o xogador. Foi unha decisión coa que o dianteiro obetense non debeu estar moi de acordo, porque mesmo se resistiu a abandonar o terreo de xogo. O Oviedo quedouse cun home menos e a reacción de Fernando Santos foi inmediata. Deu entrada Guder por Ratkovic. Restaban daquela 30 minutos. 30 minutos de continuo asedio por parte do Celta. Saca o córner Milojevic. Despexa Pedro Alberto, o primeiro lanzamento de Eusebio, non logra sobrepasar a barreira do Oviedo e posteriormente o lanzamento de Juan Sánchez vaise directamente fora. Un minuto despois, observen o que vai facer Sánchez, recibe de Aguirrechu e desfaise de todos os contrarios excepto de Pedro Alberto. Un Juan Sánchez que volveu hoxe estar entre os máis destacados do partido. Era un partido no que, como poden apreciar, o balón era case exclusivamente do Celta. O Oviedo estaba situado preto da súa área. Bajcetic retrasa para Salinas. Este toca para Eusebio. Eusebio de novo cara a Sánchez. O dianteiro rematou forzado. Se cadra pola carga de César.
Xoga Vicente, de novo con Eusebio, e agora o envío é cara a Gudel. Os locais estaban intentando desde todos os ángulos, pero sempre faltáballes un chisco de precisión. De novo Gudel protagonista, e outra vez Eusebio. O envío do centrocampista e o serbio que vai cabecear desviado. Na repetición observen o brazo de César e o corpo do ariete celeste, porque aí pode estar se cadra a explicación da xogada. Os nervios ían pouco a pouco cundindo entre o público. Había presas, moitas presas. Pero na conclusión todo tivo un final feliz. Minuto 89. Saca o córner Milojevic. Toca Salinas e remacha Gudel. O fútbol por unha vez esta temporada era xusto co Real Club Celta. Era este o sexto tanto de Vlado Gudel, que esta noite a máis non xogou como titular. Agardemos que a suplencia e este tanto lle servan o serbio como revulsivo en vindeiras xornadas. Na xogada seguinte, Prados García decretou o final do encontro, 1-0 para o Celta, que celebrou o partido 1100 como se merece. Despediu o ano cunha victoria e desde que Fernando Santos está no banco, na casa, o equipo olívico permanece invicto.